tal, señoras e señores? Son as 6:24 da tarde, como todas as tardes estamos no Voltas co Plato da Televisión de Galicia. Si, hoxe a martes de Entroida estamos aquí para facer os pratos máis espectaculares, que, por certo, se aínda non nos seguides nas redes sociais, male porcino asunto. @Voltas co Prato. Temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas. Bueno, hoxe non sei se son persoas. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Livia Estévez. Un aplauso. Hoxe, sei que hoxe son o soño de todo cociñeiro como Xulio Mato. Verdad? Moito porco, Tes pouco churrasco, Dou pombo churrasco. Fixastesvos en Xulio? De que vas, Xulio? Que és? Pois non teño moi claro, porque pode ser un científico ou un, non sei, como un correntazo, creo. Eu creo que che pasou o que che pasa aquí moitas veces, que é que a cociña fixo pum. Sí. Fixo pum a cociña. Aquí ás veces fai puff. Sí, ás veces fai puff. E, sin embargo, fixádevos que estilazo trae Livia. Livia, moitas grazas por vir. A vos por convidarme. Se había un tempiño que non estás por aquí. Estás moi guapo, moito máis que Xulio, de feito. Oh, que difícil, que difícil. Non é complicado. Bueno, seguimos co Entroido, seguimos con esas batallas que estamos facendo esta semana no Voltas co Prato. E hoxe, a ver que nos trae Bea de Sigüeiro. Hola, moi boas tardes. Chámame Bea e son de Sigüeiro. Estamos no carnaval. E hoxe vamos facer filloas. Mezclamos a fariña ca auga, removémola ben para que non teña grumos, logo engadimos os ovos ben batidos e logo deixámoslo repousar un pouco. E dai vamos a quentar un pouquiño a sartén, un pouco de touciño para untar a sartén. E dai xa facemos as nosas filloas. Boa tarde e bo carnaval. Felices festas! Dixe touciño. Que cousiña dá. Dixe touciño. Non sei. Dixe touciño, Sí. Para fillós. Facer... Dixe touciño para fillós, Donde queres sacar? Eu non teño. Donde? Pois vamos, coller de por aquí, de por aquí. Señoras e señores, dicíamos estes días que temos batallas. E atención, porque hoxe temos batalla de filloas doces contra salgadas. Oh, que tensión aí, non? Sí. Sí, non? Sí, un manojo de nervios. Bueno, vamos ir ao teu bodegón e comentadesmo o que queredes facer. A ver, Xulio, que temos aquí unhas maravillosos ingredientes das filloas, cousas, iba a dir eu, das filloas. Contame que filloas vas facer ti. Eu vou facer unha torta de filloas. 12, eu vou tirar polo 12, vou me arriscar hoxe co 12. Mira ti. Pero onte fixeche salgado. Pero xe fago 12. Para alternar. Pero por que se non está a Merchi? Pois, porque está Livia. Vale. Tenme pinta de que fai moi ben os 12, digo, por que faz? Pillaches ti, non? O sea, foi como pillo meu, Eu pedime, pido meu. Dixe, prime. Entón vou facer unha torta con un poquinho de queixo do cebreiro e unha cremiña pastelera con chocolate. Bueno, a ver o que sale. Vale. Livia Estévez. Pois eu vou facer unhas filloas con asa de cántaro, que esta non sei se coñecer, esta verda. Na vida. Ora, ten que dar un frescor co calor que dá. Co calor que dá o traxe. Está coloradiño, Sí, queda fresquiño. Asa de cántaro, que é? É unha berza que, bueno, está protexida, está un pouco porque se está deixando de plantar. Chámase couve de Ourense tamén. Quero que aprovedes, que está moi rica. Vou a refogar un pouquiño e voulle botar un ovo, uns ovos... Davos chourizo. Vou facer un saquiño de filloa. Estás moi metido no papel, Vai haber que meter o cuchillo, o pincelo. Bueno, señoras e señores, facemos filloas doces e filloas salgadas. No Voltas co Prato quedamos con Livia Estévez, veña. Moi ben. Esta xa non colle. No, esa non. Vale. Creo que xa me chegou, xa suficiente verde por hoxe. Bueno, mira, vou facer o amoado. Eu utilizo fariña do país, esta está moída en muiño de pedra. Sí, está moi boa. Voulle botar un poquinho de azucre moreno. Azucre moreno, por qué? Porque endulza menos. Sí, a filloa é dulce, pero o amoado é salgado. Empezaches moi ben, porque empezaches. Traio fariña, moída con muiño de pedra, moi do país, e todos alucinados, de repente dixeches. Pero o azúcar moreno é máis saudable que o outro. Pero a saúde en Entroido... Sí, bueno, pois por estes días de excesos, por eso a vou rellenar con verduras. Que te parece? Vale, pareceme ben. Pero é curioso porque a túa receita é salgada. Sí. Bueno, a ver, depois próbala e xa me dices. Sí, encantadísimo de probarla.
un pouquiño de sal, imoslle botar 2 ovos. Ajá. Estes ovos veñen de Vila de Cruces. Tamén do país. Sí, todo, aquí, todo. Trae todo de calidade. Todo. Todo de calidade. Sí. Moi ben, moi ben. Vale, Aí a xente da casa vendo as cantidades do amoado de Livia Estévez e, por certo, que sempre o digo, pero non me canso de repetilo. Se queredes chamar ao programa, xa sabedes que temos o noso teléfono 664-483-419, podedes chamarnos, podedes comentar o que queirades, que tipo de filloa facedes, porque claro, temos tantas filloas, tantas receitas como casas hai en Galicia, e queremos sabelas todas, así que, por favor, chamádenos e recordade que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 doutra, no voltas co prato da televisión das filloas. Botelle un poquinho de licor, de coñac, que me de gusta feito usar a mí. recende, sí. Sí. Pero botas yo sempre, non marca de Sempre, sí. Cando Eu sempre fagas llevo. voces tamén. Sí. Cando as fago doces, botolle tamén ralladura de limón e de naranxa. Eso gustame, eso é moi de merchi. Sí, pero hoxe non lle vou botar. Porque é salgada. No, Porque é distinto. porque non creo que lle quede ben. Vale. Vale. Eu fíome do teu Vale. criterio. Un pouquiño de leite. Sí. Moi ben, Despois, moi ben. para que non peguen, vamos a botar un pouco de mantequilla fundida. Hola. Manteiga no amoado, azúcar moreno, fariña moída, brandy, que máis? Nada máis. Nada máis. E o leite. É ovos. Sí. Vale. Vale. E xa Moi está, ben. xa as teño listas. Ajá. E despois vamos a escalfar un ovo. Vamos a poñer de base a asa de cántaro, con un pouquiño de allo, o ovo, e pechamos. A asa de cántaro que vexo que xa tes feita, Sí, xa está cocida. Está cocida. Cocida. Sí, media hora Vale. máis ou menos. Media hora de cocción. Bueno, Sí. pois deixamos a Livia que vaya marchando coas súas filloas salgadas e imos ver que se lle pasou pola cabeza a Xulio para facer... Quero ser unha filloa! Filloa! Madre mía. Fixades, Sempre me toca a min este señor, sempre me toca a min este señor. Fixades, que persoa, Bueno, mira, eu voulle botar, Livia botalle manteiga e botolle sempre un chisquiño que non meto na receta porque é un capricho meu, de aceite de xirasol, vale? Pero vamos a ver. A fariña. É que todos os días é igual con este home. A ver, Xulio, este programa é para que a xente da casa Sí. aprenda Eu receitas. estou dicindo un truco meu. Xa, se ti, Vale. cando facemos as receitas, non dis o truco e despois falo, Pero acabo de dicilo. pero é que aí non sai despois. Bueno, pois ao que tedes aí, sumadle un chisquiño de aceite de girasol. Así moi ben. De girasol, vale, Así mira. moi ben. Mira, Verdad que 200 gramos de fariña, 4 ovos, vale? Vale. Vamos a quitar as cascas, despois aquí todas. Estáme dicindo a xefa que neste caso sí que está porque son máis listas que a ti. Claro, é que a ti. Sabían que ias facer eso. Porque fago sempre. Que van por Entón, diante mira, tú, así. xa llevo botar todo. 4 ovos. 4 ovos, seguimos Fariña, mesturando, un vale? chisco de aceite de xirasol porque di que lle dá... No, porque desa maneira non se nos fan tantos grumos. Que non se fan Claro, grumos, é máis fácil que non se fan grumos na É fariña. que como dixetes que che gustaba máis. Claro, porque non se fai grumos. Vale, O sea, vale. non fan grumos. Mira, e despois teño 250 de auga e 250 de leite. Vale, botamos xa todo de vez. Mimo, E simplemente mezclar ben pa agora. cantas fillos pode dar isto todo? Isto dará para unhas 20 fillas máis ou 20 menos. fillos? Sí, por aí. Poucas. Depende do tamaño. Non, poucas que temos moito público hoxe. Sí, bueno, pero igual... Temos moitísimo público. Igual hai moita algo de xente maxia hoxe, por aí tamén, non? Fixádemos a cantidade de xente que temos un aplauso para o público do A Voltas co Prato, que hai moitísima xente hoxe aquí connosco. Bueno. E a maioría veñen con disfraz, que é o que máis nos gusta, veñen caracterizados e caracterizadas. Como nós, Auténtica estamos aquí maravilla, pasando sí. calorciño hoxe, Hoxe estás quente, Escoita. Estás quentiño. Os coloretes que me puxeron, creo que xa, Sobrado. ainda que os borren, Pois eu tiño un calor nas orellas e no pescozo... porque non estás acostumado. Claro, Ese porque pelo é de verdade dele, É de verdade ese pelo, Non tan cardado, pero sí. No. Eu levántome así casi todos os días. Para que dicir, ahora... Sin as gafas, quitarme as gafas. Mira, estáte vendo, eu que sei, calquera, en cos pedriños de abaixo, estáte Sí. vendo, ti crees que se poden fiar dun home así para cociñar unha receita dele? Home, pois vouche dicir unha cousa, ti mirache tu espello como estar para falar de min. Bueno, mira, isto estaría, vale? Bueno, Se o deixamos temos, aquí o amoadiño de Xulio que está perfectísimo e imos chamar a nosa convidada do día de hoxe que pase, por favor, Bea de Sigüeiro. Un aplauso para ela. Ole! Ole! Date unha volta, Ai, mira. Que nivelazo, Que nivelazo. Arrímate para adiante, que nivel neste programa. moi ben. Guapa, benvida. Super ben caracterizada para celebrar o Martes de Entroido. Moito. Estou encantadísimo de que viñeras así, de verdade que me gusta moito que a xente se meta no programa e no entroido, que é super guai, o entroido é así. Xulia Mato vai facer filloas
salgadas. Vou facer un... No, doces. Perdón, doces, perdón. Unha torta de filloas. Entón vai levar filloa, un poquinho de crema pastelía, que vamos a aromatizar con un poquinho de cacao tamén, que teño aquí. Queixo do cebreiro e noces. Entón vai ser capa de crema, capa de filloa, capa de queixo e noces, capa de filloa, capa de crema, capa de queixo e noces, capa de filloa. Sigue. Eso vai ser... Capa de crema. No, acabamos máis filloas. Só fixo pa 20. E nada, despois, entón, cando cortemos, vamos a topar todas esas capiñas. Que guai, o sea... unha torta moi rica. É unha que teño torta de almohado que filloas fixen con leite, auga, ovos, sal e un poquinho de De aceite de xirasol. E fariña, claro. Porque o aceite de xirasol é un truco para que non faga grumo. Eso. No. Ves? Nunca te acostarás sin saber unha cousa. Son estas cousas que che enseña Xulio Mato cando pensas que non sabe nada da vida, pois sí, algo sabe. Ainda sei, ó. Son os anos que me fan. Ala, mira. Entón vamos ir botando aí, que se vayan facendo. Non lle botas ni un, ni Sí, no, teño de aceite, eu vou mollando con aceite, vale? E ahora deixamos que se vaya facendo. Moi mal, Tiñes que ter aí o cacho co Sí, garfo, pero sabes? o ser doce non me gusta que teña sabor a touciño. Non che gusta? Para salgada sí, pero para doce non. Vale. Sabes que ia ir con Livia, pero creo que quero saber como sai a primeira filloa de Xulio. Sale ben, ó. Bueno, sai ben. Acordades vos cando dixo que facía super ben as tortillas? Guau, ese día foi espectacular. Que memoria tes, mar boa. Que tortilla mar bonita, Eso ten un nombre en castelán que non se pode decir hasta ahora. Home das tortillas, Xulio Mato. Sí. Pero fillas é algo que me faz moitas, entón... Ves, valle sair ben, me ca... Home, claro. Me ca... Non lle poñades o tachán. Sí, que xa está solta, mira. Non lle poñades o tachán que ainda... Xa está. Está solta, xa. Pois sí que ter ganas de que me salga ben a cousa, Puxémoslle o tachán. Quedas mal, Vale, merece o tachán, vamos a deixar. Saleulle ben a primeira filla e imos ver como van as de Livia. Vete por aí. Vamos. Aquí. Livia Esteves, contalle a Bea, a nosa convidada, que é o que vas facer ti. Que maravilla vas facer ti? Pois eu vou facer unha filloa rechea de asa de cántaro e un ovo escalfado. Asa de cántaro, Conoces sabes o a que asa é? de cántaro? Eu... Non me sona. Pero É que bueno, se é está- aprender. É unha berza. Se está deixando de plantar, por eso non o conoces. É unha berza blanca, é moi rica, pero ten moi poucas calorías, ademais, nestes días de excesos. Vou coller unha, mira, para que a vexas. Porque é que hoxe estou un pouco vegetariano, polo que sea. Gústame moito o vegetal hoxe. Non vou comer máis, vale? No. Pero mira, é bonita. No, fora broma que é bonita, Fora broma que é bonita. E aí temos a primeira filloa de Livia Esteves. Atención Galicia. Sairalle ben a filloa? Poderá a presión de Xulio Mato con ela? Vamos a descubrir. Non sei. En breves instantes. Eu non presiono, Livia? Sí que presiona, sí que presiona. El di que non, pero sí que é un home de meter presión, sí. Atención que lle está baixando o lume, ui. Bueno, a ver. A primeira suele salir mal, A A mí non. Xulio non. A mí tamén. A ver, Ole. Bueno. Mais ou menos. Queres Mais facer ou unha a menos. ti? Esa non. A seguinte. Espera, que che preparo. Vamos a dar un aplauso porque lle se leu máis ou menos, así que merece o aplauso da Voltas co Prato, Livia. Bea de Sigüeiro, despois de vir tan ben caracterizada, tesme que dicir cal das dúas crees ti que encaixarían mellor nun menú de entroido? Vámoslo deixar para despois. Son as dúas. Xa, quedou así calada, Pois eu- verdad? Tuvo aí un... Moi ben. Que as dúas prometen. Non te molles. No. Pois voulle Non vou pedir mollar. que vaya a zona de Xa chove sufridores, que te sente, despois chamamos, te vale? Veña, Un aplauso para Bea, que está con nós, con a Voltas co Prato. Gracias, moitas gracias. Que auténtica maravilla. Bueno, atención, filloas, feixós ou fillogas, que non sabía. Hoxe batallamos cun dos estandartes da nosa gastronomía. Iso sí, non pensedes que hai unha igual a outra. Estes amoados poden levar caldo, sangue, auga ou viño. E con elas tanto podemos envolver un chourizo como acompañar cocidos, roxós, queixo ou mel, unha auténtica gozada. E a quen lle podemos agradecer esta maravilla? Polo visto, aos romanos, xa que daquela tiñan o fillón, unha especie de lámina feita con fariña, ovo, auga, que despois evolucionou en moitas cousas diferentes. Os pancakes, os crepes, o pan de pita, por suposto, as filloas. Sei que todos teñen, ou todos veñen máis ben daquela receita primixenia. Por certo, lembrade que esta fin de semana é a festa da filloa
na Baña e tamén en Lestedo. Será por Troulas de Filloas. E mentres, nós seguimos coa batalla e xa nos contaredes ou xa nos cantaredes cal é a proposta que máis vos presta de hoxe. Falamos, como sempre, en @avoltas co prato. Vamos con Xulio Mato, a ver que nos conta coa súa segunda filloa. No, eu é segunda, mira Viva! todo. Mira as que teño. Eu pensei que levaba dúas. Segunda, mira. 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 Non sei as que hai, pero a ver, pois o que dixen, unhas 20, máis ou menos. Fixen un poquinho de máxia mentre estabas ti contando Mira, esas podes cousas. tranquilizar, nin en entroido vas bailar comigo. Nin en entroido. Bailei outro día. Tiven que ir ao físico 3 sesións. Pero se queres, eu por ti bailo outra vez, eh? Sí, a ver. A ver, que nos poña música aí. Podedes nos poñer o carnaval outra vez. Mira, a ver. Que caerá, mira. No, por favor. Ben, por ben. favor. Non queremos que se lle rompa o televisor a xente na casa. Sei que cambiei de estrategia, dixen, voulle quitar as ganas de que me pida máis. Ten razón. Bueno, con mira. que vas a acompañar estas filloas maravillosas? Mira, aquí teño un poquinho de leite aromatizando, vale? Un pouco de canela. Bueno, de canela, perdón, e de limón. É unha toniña de limón, vale? Moi ben. Vou aquí, que non sei onde vou deixar as cousas. Así. Xa Mira, aquí refresca, teño 8 xemas e aquí teño o resto do leite. 1 litro de leite en total, separamos un pouquiño só, vale? Teño unha pregunta. Aquí normalmente é Mercha que fai máis cremas, non? Sí. Normalmente. Ti fala igual que a ela ou Sí. tes outra receita? No, eu fago unha crema pastelera de libro. O que pasa é que lle vou botar cacao. É como é de libro. Pois de libro é con, pois mira, 8 xemas, 1 litro de leite aromatizada, como che dixen, con canela e... Está aí, está seguindo o guión, é increíble. Claro, sí, pero espera. 100 gramos de fariña de millo moída, Espera, que sabe. e 200 de azúcar. Metíchelo dedos no enchufe, non? Sí. Pasoulle toda a enerxía vital. Sí. Sí. Entón, mira, isto mesturamos todo aquí. Un dos vaciles máis bonitos que hai en galego é ti és parvo ou lames enchufes. Pois eu teño a resposta aquí. Creo que Xulio Lameu. Teño aquí a resposta. Sí. Pois non escoitar eu É moi boa, ese dito. Sí. Mira, todo leite, vale? Xa temos o listro completo. Non había leite aí, pero... No, pensei que quedaba máis. Entón, mira, este leite, como ves, xa empeza a ferver. Hai que agardar a que ferva. No, ou que ten que piques quecer, de- entón xa lle botamos aquí. Por que lle botamos o leite aquí? Para disolver a maicena, bueno, isto, mira, vais pesar enseguida, Ajá. pero guardamos o leite aquí, para que non nos calle tan pronto botemos. Por que, teño unha pregunta, carajo, que rápido. Xa está? Sí, mira, xa, de feito vou apagar. Sí. Por que non tes varillas máis grandes? Sí, home, sí. Quer dicir, Pero estaba con esta, é que a directora está moi graciosa hoxe, que a escoitei eu. é que non sei por que non tes material, sí. Está. Medrou a varilla. Me droga amarilla, pero mira, a cremiña está. Sí. Entón agora, como che dixen, vámola tiznar un pouco con un pouco de cacao. Vale? Ahora si lle metes cacao, claro. Claro. Se metes cacao, siento sí que hai entroido. Buah, ahora moito nivel. Bueno, creo que podemos facer a pregunta de concurso con Xulio Mato. Que lle mete Xulio Mato entre as filloas á súa torta? Queixo, noces e crema. E chocolate. Ou crema de chocolate, como queiras. Queixo, noces, E crema de chocolate. crema de chocolate. Queixo, noces e crema, válenos crema. Sí, válenos crema. 664-483419, queixo, Noces e crema. e crema, vale, non sei, para gañar eses 50 euriños, vimos con Livia Estevez, porque isto xa é demasiado azúcar comigo. Xa. Mira, Livia, dalle. O aire non son capaz, Bueno, xa. Eu xa sei que teño 3 en 1 aquí, e eu bailo mellor que Xulio, non é complicado tampouco. Sí. Bueno, non é complicado. A ver, Livia. É a última. Filloas salgadas. Sí. Filloas É a última. salgadas, sí, é a última. Esta xa lle saír un millor, Home, Fixádevos que a esta ver, mira. xa é outro estilo de filloa. Mira. Móstralle a Galicia esas filloas. Aí. Ves. Contámolas, unha, Ves? dúas, tres. Eso xa é outra cousa. É outro nivel de filloa. Moi Estás de ben. palique aí con Xulio. Sí, porque axudar non axuda, Bueno, eu nacín pa o descanso. Sí. Nacín Pa bailar. Aí está. Pa que nacín? Pa criarme durante un ano. Para bailar. E despois, pois... Pois xa está. Ahora que quentamos un poquinho a berza, que xa está cocida, boteille un par de dentes de allo e xa estou. Teño os oviños escalfados en auga con vinagre.
Atención, paso por paso. Primeiro temos as filloas. Eso. Despois agora o único que tens que facer é quentar as verzas, porque xa as tiña cocidas, recordemos a xente da casa. Sí. E tamén ten aquí os ovos escalfados que fixo. Que leva un poquinho, non son con un poquinho de vinagre, sí, para que encollan. Sí, moi ben, está moi rico. Como sabes, Claro que sei, porque levo moitos programas xa. Saber sei. Teóricamente. Pois veña, vamos a montar. Ah, xa vas montar? Vou montar unha así. A ver. Un pouquiño de asa de cántaro. Atención, que estamos montando xa unha filloa salgada. Un ovo. E se se chiscacha o ovo? E de base voulle poñer unha bechamel. Non, digo, que se chiscacha o ovo, que pasa? Nada. Esperemos que non. Teño dous, a ver. Ah, vale, valos atar con... Eu vou nos atar. Se estuvera a miña nai aquí, facíalle un ganchillo, pero... Xa. Voulle... Precisas axuda, ou? Non, A ver. Eu aguanto aquí. igual me rompe. Que guai. É que é un pouco grande o... A ver se lle sai, a ver se lle sai. É que Lidia está nerviosa. Non lle teñades... É que collín un fío pequeno. Aí, a ver se aguanta, a ver se aguanta. Espera, vamos lle poñer o plato. Vai romper? Estou nervioso eu, Lidia? Espera, que lle poñemos outro, non pasa nada. Ai, Dios. Que traballo, Quixade. Aquí, aguanta... Oh, Livia, que se desmonta. Está. Ai, Bueno. espera. Por que non vai? Desmontouse. Vai, non pasa nada. Veña, Que malo. Non pasa nada. Vamos dar un aplauso, vamos lle deixar tempo que monte outra. Un aplauso para Livia. Para, Xulio. Sí, Xulio. sí. Xulio. Sí. Xulio. Sí. Atención, Que imos ao País Vasco. Ah, sí? Sí. E onde? Imos a Bilbao. Ah, sí? Carlos, que tal? Boa tarde. Boas tardes, cañotas, ¿Cómo? Xulio. Boa Como tarde, estás? Carlos. Estou moi ben. Bueno, vives en Bilbao, non? En Bilbao vivo, sí. Xa, pois tes un acento un pouco como se foras de Ourense, Claro, Xa. Levas moitos anos, aló? 20 anos levo aquí. Mi irmán. Sí, casi os mismos que ten cañotas. Bueno, máis ou menos. Ti cantos lle votaches? gustaría. Ti cantos votaches en Donostia? Eu en Donostia estos 23. Vale, ainda che vai gañando Xulio a Carlos. Bueno. dalle tempo a Carlos. Bueno, Carlos, por 50 euriños, que lle mete Xulio a súa torta entre as filloas? Crema, chocolate, noces e queixo. Moi ben, Moi ben. 50 euros que marchan para arriba, moi ben. Un aplauso para Carlos, que nos chama dende Bilbao. Nada, vamos a mandar Oh, que ben, un que bico enorme. Cando queiras... É o Paletti. O Paletti, aí está, o Paletti. E cando queiras, podenos... Millón Celta. Eres do Celta, bueno. Pois a Celta tamén. Non pasa nada, a Celta. Falta nos fan os puntos. Tens razón, Carlos, falta nos fan os puntos. Que cando queres que nos podes invitar a Astenausía, nos vamos encantados, Ah, claro. Xa, claro. Xa sabedes. Bueno, un bico grande, gracias por chamar. Veña, Carabiño. igualmente, Vico. Chao. Chao, Vale, hasta logo. Pois eu sigo aquí medrando, como ves. Mira, chocolate, desbrofillando nisto. filloa. A ver se quere vir. Aí está. Estou metendo de a dúas, ves? Sí. De a dúas para que me faga un poquinho máis de corpo, porque senón se queda un poquinho endebles. Entón, mira. Isto vai estar moi bo, Hombre, eu fago con esa idea, Eu... Mira, poñen un poquinho de queixo. Este vamos a botar un pouco menos, porque como vamos facendo montaña, para que non caia. Eu xa sabes que normalmente métome moito coas túas elaboracións, pero... Pero ao final, No. algunha gustache, Que digo que si por casualidade me queres dar un cacho tampouco... Bueno, xa veremos, sabes como te portas, vale? Que queres, un cacho ahora? Ou despois? O que? Ahora ou despois de tarta? Despois. Ah, o que este rematada? Cando este Ah, rematada. cando este rematada xa veremos. Home, ahora que me vas explicar. Bueno, vamos facer unha cousa, porque me gustou moito como quedou antes. Imos intentar facer outra vez o de batallas de doces contra salgadas, vale? Vale, Porque quedou moi chulo antes, entón quería repetilo. vale. Vos estad atentos ás vosas cámaras, vale? Vos Vale. estad atentos ás vosas cámaras. Livia! Aténdeme á túa cámara. Estás? Sí. Atenta á túa cámara. sí. Esa é a túa cámara? Sí. Sí. Quédate mirando esa cámara, porque hoxe temos no Voltas co Prato filloas doces contra salgadas. Un aplauso para eles. Un aplauso. Vale. Tivemos que planealo, pero máis ou menos foi saindo, Sí, no, saleu, Isto é así. Imos falar co público do Voltas co Prato. Veña, arrancamos palo. Oi, deixeme levar o amigo. Ahora, cando tedes que aplaudir moito. Aplaudir ahora. A ver por onde paso. Mima, para pasar por aquí. Eu vou intentar, A ver, vea, se chego
A onde estás ti? Ai. Ai, isto é peor que ir ao monte. Que va, oh. Como estás? Moi ben. E ao Sí. teu lado, mellor. Vale, estás de maravilla, estás mira rodeado. Mira, dos esto, pitufos. cuidado, De maravilla Estou toda a flipando. xente. Donde sodes os que estades por aquí? Sodes de Ordes todos? Sí. Ah, vos de Ordes. Ah, hai de máis sitios. Vale. Aquí temos moitísima xente, todo o mundo disfrazado. Mola. Bueno, e ti que tal? Como estás? Eu moi ben. Sí, Vos estalo sabes que pasando moi ben? Sí, señor. E o das fillos como levas? A dieta é pura dieta, vai ser ben. É que estaba vendo Cuidado, xente aí eh. na casa as dúas receitas das dúas fillos e non sei se xa decidiches como Todavía romper a no. dieta. Todavía non. Vamos probar a ver que pasa. Douche 2 minutillos, para que pensas? Veña. Sí. Sí. Pois vamos dar un aplauso a Bea, moitas grazas por estar aquí. E imos con Xulio Mato, veña. E con Livia. Vou intentar ir. Ai. Xa chego, Xulio, xa chego. Nada, tranquilo, Estou. non teñas apuro. Ai, mima, ti sabes o calor que dá este... Non sei, ti sabes o que queda este pelo? E o peor é que é meu. O peor é que me... Chiste de Xulio No, Mato. pero non é un chiste, é verdade, eh? A verdade, hai Mira, ahora damos chocolate. un poquinho de cacao por riba. Moi ben, E quedaría nosa tarta rematada, entón has querer que a corte, verdad? Home, a ver. Problema, Sería todo un que detalle. a crema ainda non está fría de todo, pero bueno, vou me arriscar, vale? Mirad, aí tedes as dúas receitas, as dúas filloas, tanto a salgada de Livia Estevez como a doce de Xulio Mato, que eu creo que vai cortar a súa torta, Sí, vamos alá. Vamos a dar un aplauso aos dous cociñeiros porque realmente son os artistas e merecen todo o que lles pasa. Bueno, isto, o ideal, no meu caso, o ideal sería deixalo pois unhas horiñas, vale? Pero nin tan mal. Nin tan malas. Bueno, un pouco. No, porque ten que friar un poquinho máis, Vamos entón a sacar collía isto algo de máis aquí de para que corpo. se vexa ben na casa. Aí está, Poño aí por está. aí, para que Aí está. vexan. Bueno, non estivo mal, non estivo mal. Está ben, porque pasa está quente. A ver, puido estar mellor. Vamos a pedir a nosa convidada que se levante e que veña a probar Bea de Sigüeiro. Un aplauso para ela. A ver, Bea. A ver. Mira, antes de nada vamos parar aquí con Livia, porque Livia fixo unha auténtica maravilla, Ao final saiuche o da tala. Casi. Casi, máis ou menos, pero quedou... Pa a televisión quedou ben. Vale. Pa a televisión, ti non te preocupes. Está que moi quedou ben, moi no? Veña, imos probar. Vente por aquí. Uf, que nervios, tensión. Que tensión. Sí, ti vai probando, querida. Poden vai gañar os probando. dous. Si poden ganar os dous? Non podemos. Eso non se pode... Inasumible. Imos coa pregunta de concurso. Que tipo de repolo utiliza Livia? Asa de cántaro. Asa de cántaro, 664-483419. Chamade 50 euriños en xogo. Que tipo de repolo? Exactamente. Pois imos a Lugo. Julia, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Julia, rápidamente, que tipo de repolo utiliza Livia? Asa de cántaro. Moi ben, 50 euros que van para Lugo. Moi ben. Muchas gracias. Un Nada. programa sensacional. Nada, moitísimas gracias a ti por chamar, Julia, un bico Soy enorme. muy fan de don Xulio Mato. Gracias. Ahí está, un bico Muchas enorme. gracias. Gracias. Vaya. Chao, chao. Hasta luego, chao, chao. Probache los dous ou non? Están os dous. Ah, probache los dous? Sí. Bueno, pois dade más mans, queridos cociñeiros, porque Bea de Sigüeiro, despois de probar as dúas receitas dentro e do voltas co prato, quen gaña o programa de hoxe? Livia Sintio. ¡Uy! ¡Xulio Mato! Dice Livia Sinto. ¡Xulio Mato, Bueno, señoras, señores, queden coa actualidade coa hora galega, disfruten moitísimo do entroido. Vémonos mañán con máis receitas aquí, na Voltas co Prato. Chao.